Xinzo de Limia terá un novo atractivo turístico co mural adicado ao Entroido, que se está pintando na rúa 2 de Maio ao carón do Mugai. A obra, inspirada nunha fotografía de Noelia Caseiro, captura unha imaxe icónica do Entroido. Os artistas vigueses Néstor Reinaldo e Pablo Loyola, encargados de realizar este mural de 458 metros cadrados, están empregando técnicas mixtas para asegurar a súa durabilidade e impacto visual. Os muralistas non viviron o Entroido nas súas carnes, pero queren plasmar o sentimento e paixón que lle poñen en Xinzo con moita cor e ledicia. Confían en que o mural estará rematado antes do comezo do Entroido. Pois este mural facémolo para pôr en valor unha cultura do Entroido aquí en Xinzo de Limia, eso, para destacar o que é a cultura local e ensalzala un poquinho. O que queremos expresar é basicamente o arraigo que ten cultural na zona e a simboloxía que ten para todo os residentes daqui de Xinzo de Limia e toda a contorna, no? O que significa este Entroido, este sentimento para toda a xente. As cores, o que solicitaban desde a Concellería de Cultura e de Turismo de Galicia, pois era que tuvera moita cor, para que fora moi visible, moi palpable que o Entroido pois significa unha festa de moita alegría e empapada nesa cor e ledicia que transmite, non? a propia festa. O proxecto ten un orzamento de 14.852,89 euros. A obra formará parte do patrimonio artístico e cultural de Xinzo, reafirmando a súa identidade e destacando esta festividade como un atractivo turístico clave na localidade de Limia.